Que tal, como estades? Benvidos a Mora dos Toques, o Mano Amor, esta nova sección de fútbol en Lugo e fútbol en Ourense. E hoxe temos aquí a dos profesionais de primeirísimo nivel. En primeiro lugar, quero darlle as grazas a Juan Rodríguez por xuntar a dúas persoas deste calibre que están traballando a un nivel tan alto. O primeiro, un da provincia de Lugo, Antón Eiré, redactador do primeiro equipo do Club Deportivo Lugo. Antón, como estás? Que tal? Bos días. Ben, todo ben. Aquí encantado de compartir este ratiño con vos. E Félix Fernández Cao, que foi, por exemplo, preparador físico do West Ham da Premier League ata fines de decembro, experiencias tamén na China en moitos equipos galegos. Félix, grazas por estar aquí. Moitas gracias a vos pola iniciativa, tanto a ti como a Antón, por poder pasar este rato tan ameno aquí con vos. Bueno, o primeiro, para que non vos coñeza, Antón, en que consiste o traballo de redactador no primeiro equipo do Club Deportivo Lugo e como foi a túa traxectoria hasta chegar ao primeiro equipo? Sí. Bueno, a miña trayectoria empezou en Chantada con Juan e con outra xente cando salín da carreira, que estudiei en Pontevedra. Bueno, ali empezaron a dar a oportunidade de traballar como preparador físico nos juvenís, tamén empezar a desempeñar un poquinho a función de redactador en todo o equipo, en general, en todo o clube, que faltaba un poquinho esa figura. Nada, empecé ali e despois o ano seguinte surxiu unha oportunidade de vir para aquí para o fútbol base en Lugo. Bueno, empecé en cadetes tamén como preparador físico, compaxinaba esa labor coa de redactador. Pouco a pouco fun subindo un poquinho, cheguei ao filial como preparador físico tamén e seguía desempeñando funcións de redactador. A raíz de, bueno, coyunturas en primeiro equipo, de cese de entrenadores e demais, pois tuve unha oportunidade de subir e desde aquelas pois xa levo 5 temporadas. Despois o que me comentas, a función de redactador neste caso no primeiro equipo, pois principalmente céntrome en colaborar cos fisios, tamén cos preparadores físicos en temas de prevención de lesións. Obviamente, en todos os procesos de redactación gestiono un poquinho eu xunto cos fisios tamén todo ese proceso, apoyámonos no médico tamén, en base a diagnóstico e demais. E logo sí que é certo que todo o que é a planificación do traballo facémola entre eles e eu. Despois colaboro tamén cos preparadores físicos no diseño e planificación un poquinho dos microciclos, dos contenidos. Bueno, desempeño algunha función máis en relación a traballar cos xogadores que se quedan sin convocar. Bueno, colaboro bastante os días tamén máis ou días despois de partido cos xogadores que teñen que compensar, incluso a veces cos que teñen que recuperar. Pero bueno, imagínome que en general todos os redactadores temos que asumir ao final varias funcións, non sempre centrarnos en tema de redactación ou incluso prevención, senón que ao final somos tamén preparadores físicos que axudamos en máis parcelas. E Félix, no teu caso, o salto foi bestial porque pasas en 4 anos de estar na terceira división no Ribadumia, pasas por China ata chegar ao West Ham da Premier League, que é o terceiro equipo, por exemplo, en media de asistencia por detrás de Manchester United e Arsenal. Bueno, a miña formación un poquinho multidisciplinar e ao final, por mor desa formación, vou desempeñando distintos roles nos equipos de traballo dos que formo parte. Entón, como diste, e tamén un pouco como falaba Antón con respecto ás competencias e os contidos de traballo, vai variando en función un pouquiño do contexto no que me encontre. Sí, eu empecé no Pontevedra despois de estudiar tamén en Pontevedra, formando parte do grupo H-I20, facendo o máster de redactación de Madrid, da Federación Española de Fútbol. Empezo a traballar en Pontevedra como Antón, de redactador. Despois despois de estar 2 anos ali, paso un período a traballar en clínica co doctor do Pontevedra, no que facemos unha especie de convenio con distintos deportistas, con o Centro de Tecnificación de Pontevedra e con distinta xente que ven traballando en diversos deportes. Estou 3 anos en clínica, ali fago un mix entre clínica pola mañán e pola tarde traballo na Academia do Celta, un ano e outro ano no Ribadumia, como ben sí, e despois ven o salto un pouquiño así máis estrano, no 2015, que
me vou a China en principio para unha experiencia de 4 meses e ao final acabo estando ali 4 anos, estos 4 meses primeiros nun equipo de segunda división onde naceu o coronavirus en Wuhan e despois estou no GB China Fortune en Superliga en 2 etapas moi diferenciadas, unha con Luis Casais traballando con el únicamente e despois saco o corpo técnico de Manuel. E dende aí, pois, o salto á Liga Inglesa. E un pouquiño a evolución e as experiencias que fun desfrutando, podes dicir, nos 10 anos, así un pouquiño que levo a un bo nivel. Previamente, pois, o típico, como a todos. Eu creo que traballando en categorías inferiores, ese tipo de cousas. Que diríades, Antón Félix, que é o mellor de ir subindo categorías? Tamén sempre falamos do bo, do positivo, que é moitísimo, pero hai algunha cousa negativa? A ver, eu do que che podo falar un pouco da miña experiencia, sí que é certo que, a ver, estuve en 2 contextos moi diferentes. En Chantada, por exemplo, éramos pois, un club totalmente amateur, sí que con ganas de facer cousas e de mellorar, pero bueno, ao final os medios dos que disposen son moi poucos. Unha vez que traballas nun club que, bueno, ahora xa leva anos en fútbol profesional, a pesar de que non é un club top, obviamente, pois sí que hai un cambio importante en canto aos medios, o nivel económico do club é moi superior, entonces pois podes traballar con outras cousas que che dan un plus no teu día a día. Pero bueno, é importante, eu creo que é moi enriquecedor vivir ambos contextos, porque ao final aprendes a desenrolar o teu traballo igualmente con moi poucas ou con menos medios, e logo cando os tes, pois é máis fácil todo nese sentido. Era un pouco polo que che quería preguntar, Félix, porque traballar nun club como West Ham, obviamente tes moitos máis medios e todo é moito mellor, pero a presión, imagino que tamén é grande. Eu estou totalmente de acordo con Antón. Ao final, estar neses distintos contextos, a ti o que che dá experiencia, aprendes a manexar todas as cousas que están ao teu cargo desde distintas perspectivas, tendo en conta os distintos medios que tes, recursos humanos, recursos materiais, como estades falando, e ao final, con respecto ao que me dis do tema da presión, sí que é certo, porque a responsabilidade é maior, pero eu creo que toda a xente que estamos neste mundillo, en calquera traballo, a xente que vive con pasión o seu traballo que lle gusta, ao final, para nós, é unha oportunidade ter esa presión, gustanos ter esa presión, forma parte do noso traballo, creo que a progresión ven un pouco por aí, por intentar adaptarse a esa situación, responder, estar, digamos, con esa responsabilidade o que nos enche e o que nos apetece en todo momento intentar chegar a. Evidentemente, a responsabilidade é maior cando estás nese contexto, pero todo o que che foi aportando os anos previos en canto a adaptación, experiencias, distintos retos, pois valeche a ti, como din os ingleses, de background para por, cando te chega esa oportunidade, pois facelo o mellor posible. Quero tocar o menos posible o tema do coronavirus, porque penso que tamén que a xente que nos ve está un pouco cansa de falar sempre do mesmo. 2 preguntas de rigor. Antón, como te está a afectar a ti no teu traballo como adaptador este parón forzoso e tamén aos xogadores do Club Deportivo Lugo? A ver, ao final, esta situación pois, a todos nos afecta de forma moi similar, entendo. Os xogadores ao final pois, non poden dispoñer no día a día do seu entrenamento normal. Hai que adaptar, en principio, todas as cargas a un entrenamento en casa, con moi pouco material. Entonces, nese sentido, nós, xunto cos preparadores físicos, pois un pouco enfocámonos neso, en intentar manter sobre todo os niveis de condición física o mellor posibles, porque ao final vamos a estar, desgraciadamente, bastantes semanas, xa levamos varias semanas nesta situación, e, bueno, non sabemos en que vai a desembocar isto. Unha opción é que se volva a retomar a competición e con moi pouco tempo, pois tiñamos que competir cada poucos días. Entonces, pois intentamos manter o xogador física e mentalmente un poquinho motivado, en boas condicións ou nas mellores condicións posibles que nos permiten esta situación, para logo pois intentar retomar a dinámica o mellor posible e no menor tempo posible ou no tempo que nos permitan. Félix, nesa posibilidade de que a Liga volva, estás a falar moito do tempo que se necesitaría para facer unha mini pretemporada.
Ti canto estimas que é necesario para que o xogador volva a ter ese mínimo ritmo para competir? Depende de moitos factores, pero eu outro día escoitaba a profesionais disto e estaba de acordo nunha visión que facía Miguel Ángel Campos, nunha das formacións que estou aproveitando ahora para facer neste tempo. El facía unha reflexión que de haber sabido que se iba a alongar tanto esta situación, el houbera dado aos seus profesionais 10-15 días de vacacións, libres totalmente, como para facer unha especie de recuperación ou como se fose o período de off-season no Brao, e despois traballaría en fortalecer esas debilidades, porque a idea, o proxecto que suponse que as distintas ligas están falando que van a levar a cabo é de, como en 2 fases progresivas, incorporarse ao que sería de novo a competición. Nunha primeira fase serían entrenamentos máis individualizados, máis por grupos pequenos, 2-3 personas, e despois xa facer os entrenamentos colectivos. Sendo así, indo a tempos, máis ou menos eles falan de unha semana para ese traballo individual ou de pequenos grupos, aí traballaríais máis no aspecto condicional, a segunda semana máis aspectos técnico-tácticos. Segunda semana 10 días, 7-10 días. Eu entendo que por aí deberían estar os números entre 2-3 semanas. Non creo que a xente que organiza as competicións deixe moito marxe máis porque o calendario e o tempo apremia. Evidentemente, despois tamén está a situación de xogar cada 2-3 días que eu vivino ali na Premier, é un pouco loucura. E despois, dentro de todo isto, entra, como di Antón, as situacións individuais, porque te encontras con xogadores que teñen no alto nivel uns medios e uns recursos que a ti te permite controlar a carga, facer entrenamientos de moita calidade, e despois encontras xogadores que, aínda sendo profesionais, non teñen os medios, ou que lle escolleu a situación nun sitio donde non dispoñen de moitos medios. Entonces, aí deberíamos analizar por unha parte a situación en xeral e por outra parte a situación en individual, como di Antón. Vale, pois fora coronavirus, fora varón, queremos falar de outra cousa. Félix, comezo por ti. Cal é a túa metodoloxía na prevención e readaptación de lesións? Eu, como che dicía antes, dependendo un pouco do contexto, da situación na que me encontre, ocupo un rol ou outro. Traballei moito tempo de readaptador no Pontevedra, Celta, en China os primeiros anos, na última etapa en China co equipo técnico de Manuel en Inglaterra, xa máis de preparador físico, porque ali teñen todo distribuído por departamentos. Como falaba Antón, por exemplo, o departamento médico condicional teñen fisios, médicos, sport science, analistas de tema condicional e, por suposto, a figura do redactador, que neste caso no West Ham o instaurou un galego fai uns anos que se chama Parra, que traballou con Benítez moitos anos, el fai uns anos estuvo ali, eles viron esta figura, porque en Inglaterra non existía en sí. Nos temos aquí en Galicia bastantes boas referencias con Cristian Fernández, que está ahora en Newcastle, Rubén, que está en Leeds. Eles son pioneiros, en este caso Parra é pioneiro nesta posición. Eles poñen, despois de que Parra se marche, a un inglés que ocupa esta posición, e xunto con el e outros Sport Science organizamos un pouco o contido este. En canto a metodoloxía, ali está moi instaurado esta forma de traballar por moita xente coñecida. Previamente os entrenamentos teñen un período, un tempo no gimnasio onde fan, dependendo do día, dependendo da semana e dependendo do se -1, -2, -3, os contidos son diferentes, pero son contidos de traballo enfocados a prevención de maneira grupal e de maneira individual, en función do perfil individual do xogador, previo entrenamento e posterior entrenamento con outros tipos de contidos, evidentemente. E despois cada xogador ten o seu plan adaptado a eles en función das valoracións que se fan. En campo, algunhas veces tamén, pois como creo que vai por aí os tiros cando describiu antes a
Entón, dependendo de algúns días, se introducen contidos deste tipo dentro dos exercicios que tú podes facer nun quecemento ou nunha tarea que hai de transición desde o quecemento á parte máis principal. Pero por a metodoloxía que ten o meu entrenador, neste caso Manuel, casi todo o que se fai no campo é enfocado a cuestións técnico-tácticas, entonces estes contidos os introducimos ou previamente no gimnasio, posteriormente á sesión ou, para resumir, en partes do quecemento, ou se algún día temos unha doble sesión, pois metemos máis peso deste tipo de contidos. Antón? A ver, sí, nós na nosa metodoloxía é un pouco similar ao que comenta Félix. Quizáis eu dividiría un pouco máis o que ele dice tamén a nivel de orientación máis grupal, o tipo de traballo preventivo que podes facer un pouco máis grupal ou individual. A nivel grupal, xa non só a nivel de exercicio un pouco tamén o que comenta el, de introducir cosas nos quecementos, traballos por grupos incluso previos á sesión, durante a sesión, segundo momento da temporada. Incluso eu valoro bastante o tema da boa gestión da carga ao largo do microciclo, intentar hilar ben fino sobre todo eso, porque ao final marca bastantes diferencias, intentar controlar un pouco eso. Logo, pois, a nivel de, por dar algún concepto máis, o tema de entrenamento invisible tamén, que é super importante ao xogador, que este concienciado na alimentación, nese sentido, pois, bueno, igual que me imagino, Félix, temos xente responsable neses departamentos a nivel nutricional que nos axudan moito. Bueno, tema de descanso, optimizar o descanso o máximo posible. E logo, pois, a nivel individual, pois tamén hilar moi fino ao principio da temporada, intentar recabar información do xogador a nivel de historial lesivo, a nivel de probas que podamos facer para extraer máis información deles e pois prescribir un pouco máis á carta ese tipo de traballo preventivo que poda pois chegar a cousas un poquinho máis específicas. Pero un pouco é eso, un poquinho estrategias a nivel grupal, estrategias a nivel individual, tema de entrenamento invisible, gestión da carga, principalmente. Sí, tal cual. Falaba un poquinho da prevención secundaria, pero terciaria, como di Antón, a primaria, ca evaluación que se fai o screening inicial e todo o que ten que ver con pois, traballo de psicólogos se ten, traballo de nutrición se ten e controlar todo o que ten que ver ca carga, evidentemente, esta orden do día. Pero, bueno, tamén un pouco o que falábamos antes, dependerá do contexto. En China, eu tuve un contexto na segunda parte con Manuel totalmente distinto. O primeiro que tuve con Luis Casais, onde non tiñamos prácticamente medios e facíamos outro tipo de prevención. E que te fales moitísimo, Félix, dese contexto, moitas entrevistas, que claro, non é o mesmo traballar cunha canteira que cun primeiro equipo, en China que en Inglaterra. Cales son os principais cambios que ti notaches na tua carreira? A ver, pensa que, por exemplo, cando traballei no Ribadumia ou no Pontevedra en segunda B, ti tes unhos medios, tes uns xogadores, eu co Pontevedra xogamos unha fase de ascenso a segunda división A, nese primeiro ano, era un equipo con bastantes medios dentro do que é a categoría. En terceira división, no Ribadumia, dentro de que a terceira tamén é un equipo con bastantes medios, pero, por exemplo, en China, sendo un equipo profesional, a nivel de recursos humanos estábamos moi limitados, a nivel de recursos materiais o mesmo, e despois o contexto cultural marcaba moito o que tú tiñas que facer ali. Entonces, tiñas como que retrotraerte, involucionar moitos anos na túa con respecto á túa metodoloxía e tratar de adaptarte a unha liga que realmente leva 10 anos sendo profesional. En Inglaterra levan máis de 100 anos traballando no fútbol. Entonces, en Inglaterra é a antítese. O que te encontras ali é un club, unha institución totalmente con todo o que tú necesites, con todo distribuído en departamentos, cada departamento co seu xefe de departamento, cada un deles con 4 ou 5 membros, cada un con unhas competencias e unha formación moi boa que te axudan a ti a levar o día a día sen problema ningún, desde o punto de vista de calquera dos aspectos que te podas imaginar.
Claro, dentro de ese contexto explicabas tamén que, por exemplo, en China tedes 2, 3 meses de pretempada para preparar o que é o comezo da campaña. Por exemplo, en Europa poderíamos decir que as pretempadas son menos pretempadas que nunca, non? 5 ou 6 semanas, partidos amistosos contra equipos de primeirísimo nivel. Nese sentido, por exemplo, Félix, poderíamos falar, non? De que o contexto marca moito. Claro, que estamos falando aquí dun concepto de planificación. Entonces, falando da planificación, as diferencias son abismales, porque, por exemplo, en China a temporada é de xaneiro a decembro, vale? Entonces, tú en xaneiro empezas a pretemporada. Estamos falando de 2, 3 meses de pretemporada. Incluso algúns equipos empezan a mediados de decembro. Entonces, dividíamos a pretemporada como en 3 partes e cada unha tiña un mes. O sea, tú podes construir aí todo o que queiras. A nivel de planificación tamén o que é a distribución dos partidos, tú desde 15 días antes de empezar a temporada estamos falando de que tes todo o calendario de toda a temporada, os partidos, o día e a hora de toda a temporada, dos 30 partidos neste caso. Na Premier o calendario dancho cada 2 meses, por exemplo, se comparas a pretemporada, pois é o que dis ti, son de 4 a 5 semanas normalmente. Nos falamos de que xa non é un período precompetitivo, é un período competitivo previo á competición. O sea, é como unha competición previa, porque nós, por exemplo, esta pretemporada xogamos contra Manchester City, Newcastle en China, nun torneo que fomos por cuestións económicas de organización ca Premier League. Xogamos contra Athletic de Bilbao, xogamos contra equipos que xa che dan un nivel de competitivo cada 2, 3 días en pretemporada, e prácticamente pretemporada de verdad solo tuvemos 10, 12 días en Suiza. Entonces, a planificación desde un punto de vista e de outro totalmente distinto. Despois sempre conto unha anécdota tamén, que eu fun para 4 meses para a segunda volta na primeira experiencia en China co Wuhan en segunda división. Eu estuve en toda a segunda volta e desos 15 partidos, 14 foron fora da casa por cuestións climáticas. Wuhan está no centro de China e ten unha temperatura e un clima bastante moi regular durante todo o ano, e polo tanto a maioría dos equipos do norte e do sur, en función, no sur fai moito calor, no norte está pegado a Rusia, estamos falando de no Brao temperaturas de 0 grados, 2 grados como moito, configuraron a liga para que a maioría dos equipos na primeira volta foran a xogar a Wuhan, porque polas súas condicións climáticas non podían xogar na súa casa. Entón, encontraste que na segunda tes 14 de 15 partidos fora da casa. E cunha pretempada tan exixente como nos está a contar Félix, por exemplo, no Lugo, Antón, como se aborda o tema da prevención de lesións nese período? A ver, a pretempada ao final é un período tamén, como dicides, demasiado corto ou máis corto do que nos gustaría aos preparadores físicos. Entonces, ao final, eu creo que hai que verlo un pouco como unha reintegración dese xogador á actividade normal ou readaptalo un poquinho á actividade normal, máis que como un proceso no que teñamos que cargar as pilas ou o depósito para toda a temporada. Entonces, desde o punto de vista preventivo, pois o feito de ser moi progresivo na proposta das cargas de traballo, pois pareceme crucial. Logo, intentar xa desde o principio buscar toda esa información que comentábamos antes de cada un dos xogadores para intentar hilar fino xa desde o principio con eles, con estrategias individuais. E ao final, o que comentamos, para min o máis importante é que haxa unha progresividade na proposta das cargas de traballo, non empezar a machete desde o principio, e intentar que os xogadores cheguen ao primeiro partido nas mellores condicións posibles e tratar de proporcionarlle ao entrenador a máxima disponibilidade de xogadores. Vostedes, como decíamos antes, certa responsabilidade, certa presión, porque, por exemplo, unha pregunta que a min resulta especialmente curiosa, eu que non teño nin idea destes temas, por exemplo, no Atlético de Madrid, leva 2 temporadas nas que hai moitas lesións musculares. Cando hai unha plaga de lesións deste tipo, sempre os medios miran ao preparador físico, neste caso, pois, ao profe Ortega. A miña pregunta, é xusto que incidencia ten un preparador físico nesas lesións musculares? Ou simplemente a veces é mala sorte? Félix, para ti. A ver,
primeiro de todo, as lesións son inherentes á práctica deportiva. Eso é unha realidade. Existen e existirán. Segundo, a produción da lesión é multifactorial, non é por unha cousa, prodúcese por moitas. Nós, por exemplo, no West Ham, por porche un caso práctico, non nombrar a outros equipos, tuvemos unha serie de un historial lesional a temporada pasada na que se criticou durante unha fase da sesión na que se perderon bastantes xogadores, pero se tú analizas a situación, estamos falando de 3 xogadores con un historial lesional moi importante, como é o caso de Jack Wilshere, Carroll, con importantes problemas anteriores, con moitas operacións que se producen recaídas no caso deles, e despois lesións que non podes controlar en todos os aspectos. Podes tratar de minimizar, pero estamos falando de un cruzado, como é o caso de Carlos Sánchez, e un tendón de Aquiles, como foi no caso de Yarmolenko. Claro, tiveste con 4 ou 5 xogadores importantes na plantilla en lesións de media a larga duración. Eso penaliza moito. Penaliza que non podes dispor deles e penaliza que lle metes moita carga de minutos a outros xogadores. Entonces, o risco con eles elevase. Tes que tirar do equipo reserva. Entón, moitas veces os medios fan un pouco un análisis por riba da situación. Evidentemente, cando se producen, por exemplo, lesións sempre, o mismo tipo de lesións, por exemplo, no caso de lesións musculares, que é o máis habitual, se tú tes 4 ou 5 problemas dunha lesión de isquios, pois evidentemente tes que intentar analizar cal é o motivo. Probablemente, pois, nós, por exemplo, outra cousa que nos pasou, un aspecto que tuvemos, que non foron lesións importantes, pero foi co cambio de superficie. Pasamos de estar na pretemporada traballando en campos en unha situación idílica, pero cando chegamos a Inglaterra, o primeiro campo que tocamos é un campo que acababan de facer e estaba moi duro. E tuvemos unha semana con xogadores con algunhas molestias a nivel de sóleo, da zona lumbar, da zona baixa da espalda, na zona lumbar. Moitas veces son distintos motivos os que producen esas lesións. Entón, sentenciar ou decir que é o preparador físico que ten parte de responsabilidade. Con isto non estou quitándolle os do noso gremio a responsabilidade. Que é o único culpable. Ojalá todo fose tan simple, puidésemos identificar ese factor, e créeme que en rendemento, se o factor é ese, os 2 días estás fora. Seguro, e que imagino, Félix, ademais, que traballar en Inglaterra na Premier League é especialmente complicado no período navideño, co Boxing Day hai partidos cada 2 ou 3 días entre Liga, Copa da Liga, FA Cup, para un preparador físico debe ser un bestial, aí non? xogar, recuperar e manter os que non xogan no mellor estado posible. O que é vital e importante, de vital importancia, é o que dixo Antón antes, o tema das estrategias de recuperación que tes aí, porque estamos falando de que, de feito, a nós o partido que nos botan, nos xogamos o Boxing Day contra o Palace fora da casa ás 8 da tarde, e 2 días despois, o sea, nin 48 horas despois, ás 3 da tarde xogamos co Leicester no partido que significa a nosa destitución, que perdemos na casa 1-0. O sea, estamos falando nun período de 15-20 días, xogar 7 ou 8 partidos é bestial. E aí tamén, pois, eu creo que é importante as estrategias de recuperación, control das cargas e o papel do entrenador. No noso caso, Manuel neses períodos gustalle ter, xa por norma general o fai moito, gusta ter a toda a plantilla enchufada e fai bastantes rotacións. Aí, antóxase casi que necesario. Claro. Antón, por exemplo, no Lugo, como se fai esa xestión das cargas e do esforzo? A ver, no Lugo, por exemplo, pois é un contexto
bastante diferente nese sentido, porque ao final solo xogamos unha vez por semana. Bueno, ahora, despois desta situación, probablemente pois vamos a vivir un escenario diferente, a ver como nos manexamos aí, pero por norma xeral, pois, somos un equipo en segunda división que competimos unha vez cada semana, entonces ao final a dinámica das cargas pois é máis sencillo nese sentido de controlar ao longo da tempada. Sabes que máis ou menos tes uns días centrales de semana nos que podes desarrollar un pouco máis ou centrarte en entrenar un pouco máis. Despois os días despois do partido ou previos ao partido, pois ao final tratas de optimizar un pouquiño a recuperación, tratas de compensar os esforzos cos xogadores que non están competindo tanto ou que non competiron ese partido, afinar ou un pouquiño nos últimos días ou esa fase de tapering para intentar que o xogador, despois de sufrir 2 ou 3 días de entrenamento un pouquiño máis intenso, pues recupere un pouco e chegue nas mellores condicións posibles ao partido. Entonces, nese sentido, pues a dinámica das cargas é máis simple, prácticamente todos os microciclos do ano son parecidos. Félix, se vai rematando un pouco a tua experiencia na Premier League, sempre falamos de que o fútbol inglés é un fútbol moi físico. Notas eso na hora de traballar? Notase? Sí, moito. A ver, en términos xerais, o futbolista nos últimos anos que sufriu un cambio importante, agora son auténticos atletas, entenden que a súa ferramenta de traballo é o seu corpo, lle adican máis tempo, nese sentido pois teñen profesionales, incluso a maioría deles profesionais propios cos que traballan. Entendendo esta parte condicional, a máxima expresión para min está ali. Eu o que vivín en comparación con outras ligas, primeiro no que é o ritmo do xogo, como por pôr un exemplo aquí, cando un equipo vai perdendo 2-1 e faltan 10 minutos, parece que o partido se convive en correcalles. Ali son 90 minutos así, intensidade pura, moitas transicións, depende de contra quen xogues, non? Hai 4 ou 5 equipos que fan un estilo de xogo máis posicional, máis combinativo, máis, como lle queras chamar, máis parecido ao que vemos o mellor na Liga Española, pero o ritmo de xogo ali é infernal, tamén favorecido por o tema de árbitros, da permisibilidade que eles teñen ali co tema das faltas e as sancións que se señalizan. E despois, na propia constitución, fisionomía dos xogadores e o perfil que ali pois teñen xogadores, eles lle encantan o que eles chaman os box to box, que son medios centros físicos de ida e volta, pois esa é a máxima expresión do que estamos a falar, ese perfil de xogador. Entón, en contraste, pois, bueno, fai uns meses foi sonado, tuvo moita transcendencia o tema de Adama Traoré, pero como Adama Traoré, ali encontraste en 7 ou 8 equipos, encontraste por cada un deses equipos 10 xogadores dese perfil. Tamén basado un poquinho nos estilos de xogo que eles teñen, non? Un estilo de xogo máis directo, xogando con 2 puntas, balón parado, moi fortes, e todo eso, evidentemente, está sustentado polo que hai detrás, no traballo que se fai a nivel condicional, o perfil que teñen ali o que les chaman preparadores físicos, eles chaman Sport Science, están moi orientados hacia ese tipo de traballo, a optimizar o traballo de forza con eses xogadores, a optimizar todo ese potencial que teñen, ven por cuestións genéticas, ven por cuestións de desarrollo, porque les lle dan prioridades nas academias a ese tipo de xogadores e os van desarrollando. Bueno, son distintos factores os que interveñen, pero sí que o perfil de xogador que ali ves, exceptuando pois City e Arsenal, que xa teñen o mellor outro tipo de xogadores tamén máis técnicos, pero se quites o top 6 que les chaman, se quitas esos equipos, no resto, e incluso dentro desos equipos podes encontrar xogadores dese perfil, pero nos outros é o 90% deles. Como é a comunicación, Félix, con un míster como Manuel Pellegrini para planificar, por exemplo, as cargas semanais?
A ver, eu levo 4 anos traballando con eles. Eles levan traballando, o grupo de traballo del, as outras 3 persoas que ten con el, levan máis de 20 anos traballando xuntos, desde, no caso do segundo entrenador, desde a época en Sudamérica, e no caso da súa man dereita, desde a época de Villarreal. Entón, xa teñen unha metodoloxía moi instaurada, que evidentemente adaptan un pouco as circunstancias que se van encontrando, pero xa teño moi instaurada. A min introducironme nese funcionamento, e aí, basicamente, pois, como se faen en todos os clubs, en función da metodoloxía que teñen, a través das reunións nas que se prepara a semana, se diseña un pouco por riba, bueno, previamente se diseña, pois, digamos, a planificación anual, planificación por meses, pero eles fan moito énfasis no que é na semana en sí, que é o realmente importante, evidentemente. Entón, aí facemos, pois, eso, unha pequena planificación previa da semana, distribuímos os contidos e logo no día a día sí que o temos xa moi estructurado. Eu teño a primeira hora reunión co staff médico onde se ve a disponibilidade de xogadores, vemos un pouco como se vai configurar a sesión en canto tema de prevención e de traballo cos lesionados e traballo cos que están aptos, e despois pasamos a reunión do staff, do corpo técnico, onde se dividen e onde se establece un pouco o que se vai facer ese día en función da planificación previa, como queda finalmente cas últimas cousas que foron pasando no día a día. E aí distribuímos a sesión, que normalmente pois ten un traballo 35 ou 40 minutos previos da sesión no campo, a sesión de campo en función do día cos contidos que toquen, e o traballo posterior, tanto de tratamento co equipo médico, de traballos individuais cos xogadores ou de análise de pois, por exemplo, de GPS para o control da carga ou análise técnico-táctico da sesión. Despois, Manuel sí que ten moi fixo o tema de distribución durante a semana, o tema dos vídeos, por exemplo, da parte máis de técnico-táctica e de scouting. Coido que era Félix o que falaba de que agora os futbolistas son prácticamente atletas, están sometidos a un nivel de exigencia brutal, e hai moita xente que pensa que ese nivel de exigencia pode supoñer un risco a longo plazo. Antón, por exemplo, ti pensas que ese risco existe de verdade? A ver, é certo que nos últimos anos a tendencia un pouco do noso deporte é que cada vez é un poquinho máis exigente, os esforzos cada vez son de máis intermitencia, hai que ter máis capacidade de repetir esfuerzos. Entonces, bueno, parece que a tendencia pues, nos vai levar a que cada vez o deporte sea un poquinho máis exigente, sobre todo eso que comentaba Félix, que cada vez é máis necesario ser atletas, non só saber xogar, sino que tamén a nivel físico tens que estar cada vez en mellores condicións. Entonces, pues bueno, nese sentido, é certo que toda esa exixencia que vamos a someter o que o deporte vai a someter aos xogadores implica, aparte de que tens que estar, tens que presentar un nivel físico maior, pois tamén tens que hilar moi fino en todas as estrategias tamén de entrenamento invisible e demais, para que o nivel de riesgo para lesionarte sea un poquinho inferior. Cando estás exigido ao máximo, obviamente o riesgo aumenta tamén. Entonces, quizáis tamén por eso vemos que certas lesións, como poden ser quizáis os isquiotibiais, que non se acaban de controlar de todo, pois poden ter que ver tamén con ese aumento de tendencia en canto á exixencia da competición. Entonces, nese sentido, a túa pregunta, sí, eu creo que ao final o riesgo é maior, pero tamén é certo que intentamos paliar un pouco eso sendo cada vez máis profesionais ou intentando tocar todos os paus para que os xogadores estén en mellores condicións. Tamén falabas ti, Félix, antes da tecnoloxía. Vivimos na época do Big Data. A vos, no vosso traballo, en que os axuda a contar con todo ese tipo de estadísticas? Bueno, no noso caso, por exemplo, desa parcela encargueime eu na última fase en China. En Inglaterra xa teñan no departamento unha persoa exclusiva para ese tema. O importante para min do Big Data é filtrar
quedarte co realmente importante, é unha parte máis do noso traballo. Por exemplo, en Inglaterra lle gusta moito este tema das estadísticas, tanto técnicas, tácticas, de números dos xogadores, como na parte de análise, neste caso, de cuestións condicionais, tanto con test ou traballos que les fan para valorar o estado dos xogadores, como no día a día, no control da carga, co tema dos GPS, por exemplo. É un medio máis, un medio que a ti valeche para analizar a carga externa a través de outros medios a carga interna, a ti proporcionache información, axúdache a optimizar ese traballo que tú fas e a estar dunha maneira máis obxectiva, non é tan subjetiva como está sendo ese traballo que tú estás a facer no día a día, concretamente pois na carga semanal para chegar en óptimas condicións o importante que é o partido. Tamén eu creo que é un aspecto moi importante que te axuda moito no perfil individual do xogador. Axúdache a optimizar o rendemento individual do xogador. Entonces, é unha ferramenta máis. Temos que aproveitala, temos que integrala no noso día a día, temos que seguir sendo todo o exhaustivo que éramos antes cando non o tiñamos con outras cousas, pois con esta ferramenta da mesma maneira sacar non a cantidade, senón a calidade do dato, e a partir de aí implementalo. E no noso caso, nos implementámolo no noso traballo, no noso departamento. O entrenador lle filtramos todo isto, porque é un dos 150 aspectos que ten que valorar. Entón, nos estamos facendo ese traballo para el darlle as explicacións pertinentes, porque ten que estar informado, pero sen sobresaturalo de información cando non é unha parte que el teña que controlar. El ten que atender a cousas moito máis importantes. Para iso está o noso punto de vista como redactadores ou preparadores físicos. Claro, por exemplo, Antón, no teu caso, imagino que sempre hai datos que convén que os xogadores saiban e outros que non convén, non? O tema que decía Félix de filtrar os datos é moi importante. Sí, ao final o tema da filtración do dato é clave, porque, como comentas, ao final é un Big Data, o tema dos GPS hoxe en día proporcionanos moitísima información, ao final podeste aburrir de encontrar información aí. O realmente importante, concordo con Félix, é que tens que intentar filtrar ben o que te interesa, o entrenador obviamente darlle o que realmente lle interesa tamén a él, e a partir de aí utilizalo un pouco para ter un control objetivo de como se están sometendo toda a carga os xogadores e obviamente a eles intentar facelos tamén partícipes un pouco nese tipo de traballo, que sepan para o que utilizamos, darlles tamén feedback en relación ao que vamos encontrando, sobre todo tamén en competición, e incluso eles, pois, a maioría tamén son inquietos nese sentido, gustalles saber, gustalles que lles digas por que lle pos o GPS, por que queres analizar con eso, e un pouco tamén creo que é importante facelos partícipes, facerlles ver un pouco o objetivo que temos con todo eso, que ao final controlar toda a exposición a que eles se someten, e intentar fomentar que rindan ben, que se lesionen menos, en definitiva un pouco eso. E que vos, Antón, ademais de preparadores físicos ou de redactadores, tamén sodes un pouco psicólogos, non? Ti, por exemplo, pasas moito tempo con xogadores que están moito tempo lesionados, podemos poñer o caso do Hugo Rama ou de Leuco anteriormente. Claro, é un xogador que está nun momento malo, digamos, a nivel deportivo, que está un pouco fora do grupo, comparten moitas horas contigo, e ti tamén, nese aspecto emocional, eres unha persona clave para ele. Sí, a verdad que o tema mental, en general no deporte de alto nivel é fundamental, e sobre todo se nos vamos ao ámbito dos xogadores lesionados, pois adquiere todavía moita máis relevancia. Ao final, pois todos os xogadores que se lesionan ven interrompida a súa actividade normal, salen do equipo, eso afecta obviamente mentalmente, por obxectivos personales incluso, a corto, medio e largo plazo, sobre todo cando te vas a unha lesión a largo plazo, como pode ser nese caso a de Leuco ou a de Hugo, que son lesións de meses, pois é de complicada xestión ou asimilación ao principio para eles, porque tamén ven un pouco que salen do equipo, que ao mellor non son tan importantes, ou si, a xente, pois ao final non é que os obvie, pero sí que é certo que, bueno, están aí,
Quizáis hai momentos nos que te sintes máis solo, etc. Entonces, bueno, ao final os profesionais que traballamos con eles, tanto fisios como redactadores, médicos, etc., pues temos que intentar un pouco facerlles ver que estamos con eles, que o noso objetivo é intentar acompañalos neste proceso, que se recuperen ben o antes posible, e intentar, eu son moi pesado sobre todo tamén no tema da resiliencia mental que hai que entrenar tamén durante todos esos meses, aproveitar incluso para que ese xogador pula déficits que tiña antes de lesionarse, intentar que cando volva sea un mellor xogador, mellor persona, mellor xogador, e que nos sirva como un proceso de enriquecemento ou de mellora e que non sea só un paso atrás, sino que tamén nos sirva para mellorar en outros aspectos. Entonces, a nivel mental, intento convencer un pouco deso e creo realmente que hai que aproveitar unha lesión dese tipo para evolucionar tamén como xogador e que non só é algo negativo. Claro, Félix, como é importante a saúde anímica dun xogador nese período de recuperación? Ao final, o fútbol é emoción. E como di Antón, pasan de telo todo a ser como, bueno, parte olvidada do grupo. Entonces, aí evidentemente influe moito a personalidade e o carácter da persoa, pero eu creo que Antón deu a clave. O que tes que traballar con eles é en que eles acaben ese proceso sendo unha versión mellorada de sí mesmos en todos os aspectos. Entonces, eu creo que é unha boa estrategia, por exemplo, para traballar con eles cando estamos falando de lesións de media e larga duración, é establecerlle obxectivos cortos que eles teñen que ir superando. Entonces, eles non se poñen a meta no final, porque aparte os procesos de recuperación dunha lesión teñen moitas idas e vidas, non un proceso lineal. Hai días mellores e peores e días regulares, e tú tes que traballar con eso. Entonces, sí que casi unha parte, eu, por exemplo, é unha parte na que intento formarme, non son psicólogo, pero estou intentando facer esa formación pola UNED, porque creo que esa é unha parte moi importante do proceso de entrenamento con grupos, pero clave no proceso neste caso, cando traballas como redactador, porque o teu día a día en moitas horas con esas persoas, nesa situación concreta fora do grupo, entonces pues, tes que ter, digamos, ese tira a flosa co xogador para telo enchufado, que siga progresando, e para min a clave o que dixo Antón, intentar conseguir que ver esa situación que é un problema unha oportunidade. E, por certo, na vosa maneira de entender a preparación física teñen cabida, Félix, Antón, as tarefas analíticas? Félix, bueno, esa é unha pregunta que depende de como abordes, ten moitas connotacións. Eu entendo un pouco por onde vas, porque quizás agora a xente fala moito de o entrenamento integrado e todo reducido ao fútbol. Isto para mí non ten debate, creo que os profesionais que traballamos desto non ten moito debate. Dentro de que entendemos que isto é un deporte colectivo, técnico-táctico, decisional e que o importante é o fútbol, entendemos que en determinados aspectos se teñen que traballar de maneira analítica, porque polo que sexa, porque pola metodoloxía de traballo que temos non alcanzamos a tocar teclas que temos que tocar. Por exemplo, falando en xeral de control de carga, o high speed running, o sprint distance, as accións a alta intensidade tan importantes no fútbol, moitas veces con determinadas metodoloxías de traballo ti non as tocas durante a semana e telo que facer de maneira un poquinho máis analítica. Evidentemente o podes facer con balón, pero dependerá do contexto no que te encontres. O mellor entrenador non te deixa facer. Entonces tú tes que pulir ese déficit de alguna maneira. Trasladando aos principios do entrenamento, hai unha cousa que está un pouco olvidada, eu creo, hoxe en día, que é o tema da repetición. Tú, para fixar un comportamento en calquer
proceso de ensinanza-aprendizaxe, e isto non ten que ver co fútbol, ten que ver co proceso de ensinanza-aprendizaxe. Xa sexa no colegio, xa sexa en outros contextos. O primeiro concepto que tens que ter claro é que as cousas para que se queden aí impresas e para que a xente o entenda é que tens que repetir. E moitas veces parece que temos que facer moitas cousas diferentes con o máximo material posible. Non, é todo que ahora está facendo que como unha volta atrás, non, volta ao básico. A ver, a metodoloxía analítica é unha ferramenta máis e temos que integrala no noso día. Hai cousas que se terán que facer desa maneira, evidentemente nun deporte tan complexo como o fútbol priorizaremos probablemente metodoloxías máis integradas, pero en determinados momentos non pasa nada por utilizar tareas analíticas. Esa é a miña opinión, Sí. Antón, cal é a túa sobre este tema? Sí, pois ao final explicou no Félix perfectamente, non é todo blanco ou negro, creo que ao mellor fai uns poucos anos cando empezou o bombo do entrenamento integrado, pois era, se non facías todo contextualizado en base a incluso ao modelo de xogo e tal, pois estabas desfasado. Tampouco creo que sea así, sino que hai certos contidos, como ben dice Félix, que se non os entrenas de forma analítica, pois ao final vas a estar carente nese tipo de traballo ou non podes chegar a todo de forma integrada, tanto a nivel físico como incluso a nivel físico me refero no desarrollo de condición física específica, como por exemplo a nivel do que falábamos antes de preventivo. Ti se queres que un xogador ataque diferentes paus para reducir o seu nivel de predisposición lesional, vas a ter que traballar de forma analítica con él no gimnasio, ou se queres mellorar ou desarrollar a nivel físico os niveles de forza ou de potencia de un xogador, probablemente, con total seguridade, teñas que entrenar no gimnasio de forma analítica. É moi complicado mellorar a forza de forma integrada no campo. Si que podes traballar en situacións máis menos específicas, pero realmente, se ti queres mellorar algún parámetro de forza, vas a ter que traballar no gimnasio. Entonces, volvendo de antes, pois non todo é blanco ou negro, sino que ao final todos son ferramentas, como dice Félix, e hai que saber utilizalas en cada momento e non posicionarse quizáis, ou polo menos eu vexo así, en un extremo ou noutro, sino que utilizar todas as ferramentas en pro do que te interese en cada momento. E incluso, perdona un apuntamento máis, incluso dentro de que tú tes unha metodoloxía, por exemplo, Manuel ten unha metodoloxía que a xente entende por como o fixo en Villarreal, Málaga, City, enfocada precisamente en isto, en metodoloxía integrada, todo o que ten que ver con... Non é unha periodización táctica ao uso, é unha periodización táctica híbrida porque ten algúns componentes distintos do que sería a clásica periodización táctica, pero el, sendo esa persoa alguén que sempre traballou nesa idea, cando chega a China, encontrase que os seus xogadores non entenden o que é a táctica operativa de partido. Solo os estranxeiros o entenden. Os chinos non teñen ese bagaje, entón ten que involucionar e volver ás bases. E as primeiras tareas que facía Manuel eran simplemente tareas nas que el delimitaba o espacio ao ancho ou ao corto, ao largo ou ao ancho, para que o equipo estivera xunto. O sea, non lle podes falar de vamos a xogar combinativo, contraataque ou balón táctica operativa. Para eles era como falar da Z cando non entendían a A. Entonces, facer as cousas dunha maneira ou de outra, todos temos unha forma ideal de facer as cousas, pero a veces o contexto non che permite. Joder, qué curioso. Bueno, os vais rematando, Félix. Antón, lanzo vos algunha rápida. Primeiro, Félix, como crees ti que evolucionou a preparación física nestes últimos anos? Moito enfocado ao que vimos falando ao largo da charla, enfocada a situación que nos encontramos no día a día da competición, que cada vez temos máis partidos e o calendario nos apremia. Os xogadores cada vez son máis conscientes de que teñen que estar ben a nivel condicional para logo rendir no
no técnico táctico, e ter posibilidades de estar, ter o máximo posible de minutos. En canto a preparación en física como cuestión xeral, cada vez evolucionamos máis hacia eso, a darlle prioridade ao control de cargas, darlle prioridade á recuperación entre partidos, porque cada vez tes partido de maneira máis inmediata. Entonces estamos estudiando, tú se ves os estudios que están saindo, moitos van enfocados hacia eso, a maioría hacia prevención de lesións, recuperación de lesións, control da carga, métodos de recuperación post-partido, planificación, todo relacionado con contidos enfocados a isto, e na outra corrente o que ten que ver con o que falabades antes de a distintas metodoloxías, non? Cada vez se fala máis pois, deso, da preparación física como que é unha pata máis do banco, e como a vais a traballar, se a faz de maneira máis integrada ou non. E cada vez a tendencia, eu creo que un pouco sustentada no que foi o éxito do Barcelona a nivel europeo de clubes e mundial, na selección española nos últimos anos, pois esas metodoloxías basadas na parte condicional integrada dentro da parte técnico-táctica. Entón, creo que son as dúas ramas un pouco polas que evolucionou. E Antón, como imaginas ti a preparación física de aquí a 10-15 anos? Bueno, pois un pouco o que dice Félix, ao final a preparación física evolucionou moito durante os últimos anos. Antes eran quizáis demasiado analíticos ou intentar desarrollar a un atleta non para o fútbol, sino en general. Pouco a pouco fomos progresando nese sentido, adaptándonos máis ás características particulares que ten o noso deporte. E ao final a exigencia tamén cada vez é maior. Vemos o que comentábamos antes, que os xogadores tamén están en maiores niveles de riesgo pola alta exigencia da competición. Entonces eu creo que pouco a pouco o propio deporte vai a seguir sendo cada vez máis intenso, os xogadores cada vez teñen que ser máis atletas. Entonces, desde unha visión integrada, intentar adaptar sempre a preparación física ao contexto, é dicir, temos que intentar que os nosos xogadores sean cada vez mellor a nivel físico, pero obviamente dentro de un contexto particular como é o fútbol. Ao final non podemos entrenar igual a un futbolista que a un deportista individual, xa non a un xogador de baloncesto, que aínda que sea un deporte colectivo ten as súas particularidades. Entonces temos que intentar ser moi contextuales e desarrollar cada vez máis os nosos xogadores, porque a propia competición non lo vai a demandar, eu creo. Creo que cada vez vai a ser máis exigente. E xa para rematar, a modo de curiosidade, pido vos que me digades un futbolista que vos sorprendeu no terreo físico, de dicir, este tío é unha bestia, e no terreo persoal, alguén con que teñades unha boa amizade. No meu caso, pois, así por riba, sorprenderome moito a nivel de capacidade de traballo Mascherano e Lavech en China, porque les ali eran referencia e non só tiñan que rendir a nivel individual, senón que tiñan que ser referencia para o grupo. Nese sentido, ese traballo invisible do que falaba Antón o facían de cine, eran exemplo para xogadores que tiñan menos experiencia e que tiñan que entender o que era o futbolista desde o punto de vista de como profesional. Entonces, eles ali pois, o fixeron increíblemente ben. Dentro dun aspecto simplemente como preparador físico, como desde o punto de vista condicional, sorprenderonme moito nestes 2 anos Robert Snodgrass, o escocés que tiñamos no West Ham, o que chegou este ano o español Pablo Fornals, porque teñen a peculiaridade de que son xogadores que a nivel condicional, máis alá das súas características técnicas, que todas as coñecemos, o que aportan o equipo desde o punto de vista técnico-táctico, no punto de vista condicional non o parecen, pero son xogadores que che dan moito desde todos os aspectos físicos, tanto a nivel de resistencia, de capacidade, como de esforzos a alta intensidade, que son moi difícil. Normalmente encontras xogadores nun perfil
os xogadores moi rápidos que fan moito traballo a alta intensidade e pouco a nivel de capacidade total, ou xogadores máis, vamos a dicir, entre comiñas, diésel, que son capaces de facer moito número en volumen total, pero non en traballo de alta intensidade. E estes dous, concretamente, facían números increíbles en nos dous aspectos. Pois no meu caso, mano, sí. Quizáis, pois, bueno, é o que dice Félix, ao final, pois, podes te fixar un pouco en diferentes cousas para a hora de quedarte con algún xogador, non? No meu caso, pois, gústame un pouco fixarme tamén nos xogadores máis veteranos, que ao final aprendes moito deles. Nese sentido, no Lugo, pois, temos varios xogadores que levan xa moitos anos aquí, que son, ao final, seña de identidade do clube, e por quedarme o mellor, pois, ou fixarme quizáis máis nalgún, pois igual Fernando Seoane, que é un xogador que leva moitos anos, quizáis, sin ser un xogador que a nivel físico, a nivel técnico, a nivel táctico, psicológico, ou a nivel de todas as cosas que ao final mides nun xogador para ver como de bon é, pois sin ser un 10, nin un 9 en todo, pois ao final quizáis é un dos xogadores máis completos dos que eu puiden ver nos últimos anos, que un xogador con moita profesionalidade, moi serio, que ao final leva moitos anos xogando o máximo nivel durante moitas xornadas, sin perderse un partido. Entonces, pois é un dos xogadores que máis me sorprenden nese sentido, a pesar de que é xa moi veterano, que ten anos, igual que outros moitos, non? Pois Carlos Pita tamén, que outros capitanes, bueno, moitos xogadores. Logo a nivel físico, pois por dicilo así, que me sorprendeu dos que estuveron aquí nos últimos anos, pois quizáis Ramón Aziz, que era un xogador pois tamén que xogaba no medio campo, super fuerte, super resistente, rápido, pois bueno, un xogador a todos os niveles, a nivel físico, super dotado. E logo, pois, bueno, aprendí moito tamén de xogadores cos que estuven traballando lesionados, tanto con Leuco, con Hugo Rama, con outros xogadores, con Adrià Carmona, que tamén tuveran moitos problemas de lesión, recidivas, etc. Pois, ao final, enriqueceste moito tamén dese tipo de situacións e aprendes moito deles tamén a nivel psicolóxico, a hora de afrontar procesos dese tipo. Uns son dunha maneira, outros son de outra. Entonces, bueno, nese sentido, a nivel mental, pois, por exemplo, Leuco foi un xogador do que aprendín moito tamén nese sentido, un xogador super positivo, super traballador. Bueno, nese sentido, pois, aprendes moito cando traballas tamén con xogadores lesionados, ao final, nese sentido. Pues eso me quería decir, grazas e mil grazas a Antón e a Félix por querer compartir este ratiño con todos vos, cos seguidores de Fútbol en Lugo e Fútbol en Ourense. Así que Félix, Antón, pareceu unha charla maravillosa, grazas e unha aperta moi forte. Gracias a vos. Gracias a vos.